Primeiro, porque temos un desaxuste presupuestario, que no ano 21 é importante, no ano 21 foi importante, de, por un lado, en impuestos directos, de 40.000 euros, despois na plusvalía 195.000 para chegar hasta 243. Despois tamén no ICIO presupostamos 18.000 menos, 37.000 euros menos, ¿no? Por outro lado, tamén a participación nos tributos do Estado calculouse tamén a baixa, 66.000 euros. Vale. Esto, sumado todo, pues, daba unhas cantidades importantes. E nós pensamos que se debe actuar a través destas políticas fiscais. Por que? Porque, ao contrario do que estamos falando de